Levamos 56 días, xa está ben de marear. Si pretenden marearnos hasta despois das eleccións, non lo vamos a permitir, coño, xa está ben. Si queren ganar, que ganen con outros métodos, con este non, Estamos os aquí na Diputación, viñamos a falar con Louzán, na súa... como presidente da Diputación, pero tamén, fundamentalmente, como presidente do PP Provincial. O PP Provincial é o que ten a responsabilidade do que está pasando, é o presidente, e o normal é que chame a donde ten que chamar para ver que raio está pasando. Situación que temos, 56 días despois, seguimos sin axudas, parece ser que van mandar agora un borrador que varía o borrador definitivo agora, van a mandar, que varía o que temos desde fai 20 días que estuvemos negociando e que estaba acordado. Polo tanto, se hai sorpresas negativas, ollo can, ollo can. Lo acabamos de dicir ao presidente. Nos acaban de chamar de Madrid, así como un rumor, a dicirnos un tema. No momento, se iso se confirma, evidentemente rompen o acuerdo que había establecido nas axudas. Poden ir, que parece ser que agora queren volver a pedir eres. E como van pedir eres se está todo o mundo no par? A ver, que alguén me explique. Como unha señora comisaria pode seguir argumentando que o caladeiro está mal cando toda a flota mauritana está amarrada porque ten os frigoríficos cheos de pulpo? Bueno, hai algo que aí falla. Debe ser que ela perdeu unha lección. Debe ser que alguna... Pero digo máis, como é posible que este o caladeiro mal e que nos boten a nós 20 e pico barcos fora e entren 60 ou 70 chinos? E mañán ou pasado vos vamos a dar as fotos dos chinos pa que nadie se chame engaño. Temos as fotos, pai. O sea, home, somos galegos, somos nacionalistas, pero parvos non somos, Então, o que queremos dunha vez por todas é, primeiro, que a conselleira e o ministro informen que está pasando en Bruxelas. Porque o que sale na prensa podemos facer caso ou non. Sabemos que Damanakis poseu a prepotente, pois moi ben, que non vai a dar o lombo, pero está mentindo. Europa está mentindo. Eso é dicir que non hai peino galadeiro é mentira. Bueno, vai levar-nos ahora, como a escolheros. Vai, a tía, é mentira, eu falo con ele. Non se acuerde. Non, levar-nos, non levar-nos, levar-nos.